Remataba o ano 2019 e iba a comenzar o ano 2020. ¡Una! ¡Tres! ¡9! ¡Feliz ano 2020! Todo semellaba que sería un ano corriente e normal, hasta que a suma creadora viu unha publicación no noso Facebook. E pasou isto. A partir de aquí, todos coñecedes a historia deste 2020 tan especial. Sen embargo, nunha irreductible parroquia habitada por uns galaicos ben teimudos, non se enteran do que está pasando no mundo. E eles siguen, turra que turra, para facer o seu festival, o 27373. Vello a ver se lle dou uns toques á billarda, porque claro, habrá que entrenar algo. Hoxe é o día do 27373. Temos aberto de billarda como todos os anos. Tú aquí chegando ao campiño, que está moi ben, además, non ten erva alta. Vou probar con esta billarda nova, só para estrenar hoxe, xa no festival, neste aberto. Pero bueno, hai unha cousa que sí que me cadra moi ben, porque normalmente a estas horas isto está petado de xente. A ver, aquí faltame moito personal. Ou non ven naide, ou aquí pasa algo raro, porque non vexo nin a Sara, nin a Manu, que sempre anda por aí troleando cos cativos. Hostia, por estar non está nin Ismael, Pepe Douteiro, que ven casi sempre, así a estas horas cedo. Sempre lle pega aí un espao, xa para asustar a xente, facendo varaos. E, hostia, chousa, nin o fillo, isto non é normal, aquí pasa algo raro. Me cago en tal, eu non vexo nada, aquí terei que falar cos compañeros de organización, porque non vexo nada, por non ver non vexo nin os meus, non sei nin onde está Carlos. Aquí os do bar están abrindo, pero vaya día de festival marrano, coño. Hostia, non hai nin palco. Seguro que estou a confundime de día, eso está clarísimo. Xa me estou poñendo hasta nervioso, porque isto non pode ser, de verdade que non pode ser. Non hai nin palco, pero logo que fixemos todos estes días. Ou collín unha borrachera desde o día 25 de xulio e non se me enterei de nada, ou isto non pode ser, porque non hai nin palco, aquí non hai nada. Bueno. Mira, non hai que ir demais. Tratarei de buscar a ver se atopo a Carlos por algún sitio, que algún sitio terá que estar. Digo eu, porque aquí non hai nada. Isto está liberado de todo. Hoxe nin aberto, nin nada. Non sei que coño pasa. Unha cervexa. Pero vamos a ver, isto que é? Eu quero unha cerveza do festival, quero unha 27. Pero vamos a ver, non hai esa cerveza de trigo con naranxa tan rica do festival. Pero aquí que está pasando? Unha das miñas actividades preferidas son os paseos polo río. Por este ano quedaremos en. O ano que ven, mollámonos no río.
Non están. Non está a bolboreta ciandeira. Esta era a árbore que vestía. E así está, pobriño de todo. Non están as teas cheas de cores, e as bolboretas que sempre se poñen por aquí, están todo o día fiando, precioso espectáculo que montan estas rapazas. Pois non están. Bueno, pois non queda outra que guardarlles o sitio para o ano que ven, porque o ano que ven non faltan, non faltan. Bolboreta ciandeira, aquí está o voso sitio. Bueno, aquí estamos, 8 de agosto, Club Fluvial de Begonte, Baleiro. Este ano, sin Festival 27373, por culpa dunha pandemia, coronavirus. Xa non tiñamos abondo co emérito e co preparado, e vennos un virus monárquico, con corona. Pero é o que hai. Aquí estamos, e o ano que ven esperamos estar aquí todos xuntos, volvendo a celebrar noso festival. E agora vou a ver se ven algún despistado, que algún haberá, que pense que hai festival e o que lle queda darse un bañiño se lle presta. Volveré